Ola, son Jessica Rial e veño da Universidade da Coruña do Performance and Health Group e veño a presentar a nosa investigación. A menopausia ten un impacto significativo na saúde da muller, derivado desos profundos cambios hormonais que ocorren nesta etapa. A alteración no sistema cardiovascular, metabólico e na composición corporal maniféstanse, por exemplo, nun aumento da frecuencia cardíaca da tensión arterial en repouso, unha maior acumulación de grasa abdominal, unha perda de densidade mineral ósea e, por exemplo, un maior risco de padecer unha enfermedade cardiovascular. Ademais, a masa muscular e a capacidade de recuperación muscular vense mermados, o que se traduce nunha perda progresiva de funcionalidade. E por este motivo, o adestramento de forza emerxe como unha ferramenta clave. E a evidencia científica é moi contundente. Esta modalidade de exercicio resultou ser altamente eficaz para contrarrestar todos estes efectos negativos. E é aquí onde intervimos nós. Dende a Universidade da Coruña, no Performance and Health Group, estamos a realizar un proxecto financiado polo Ministerio de Ciencia e Innovación chamado Proxecto Care. Este proxecto ten como obxectivo ver o impacto do adestramento de forza na muller posmenopáusica, co obxectivo final de ser capaz de prescribir pautas específicas. Por exemplo, un agachamento a unha cadeira, un remo cunhas bandas elásticas ou unha elevación de talóns pode ser unha combinación ideal que inicie a túa rutina. Así que se estás nesta etapa, anímate e para saber máis, consulta phg/udc.com.